a nosa oferta gastronómica é máis que marisco. Xeadas artesanales de Galicia Calidade. A un ano do Xacobeo 27, promoción do Camiño de Santiago, sí, pero estrea tamén dunha nova ruta para coñecer mellor a costa galega, o Camiño do Litoral. De 1.300 kilómetros que a xente poderá facer en 52 etapas, vai non poder facer andando ou tamén en bicicleta. Un menú completo para atraer o turista que busca experiencias e conseguir ademais que elixa Galicia como destino calquera mes do ano. Son máis de 50 presentacións de produtos e destinos turísticos englobados na marca Galicia e desde logo non se pode perder. Desde a cultura estamos facendo moitos traballos para chegar a xente e sobre todo facer que a xente volva, non? A Xunta presenta este venres a súa campaña centrada no lema Galicia Calidade e co foco no Ano Santo e na oferta astronómica. Pero o presidente Alfonso Rueda xa estivo este xoves no IFEMA para apoiar o sector.